que cantamos con as liñas tradicionais, pero van a cantar cos nosos arranxos. Entón, estamos super contentos de estar aquí, vimos os amigos cantar. Un negro perfecto se nace en un portal. Un negro perfecto se nace en un portal. Vive dentro la María, vive dentro la María. Antes de que llegue a noite vai nacer un novo día. Antes de que llegue a noite vai nacer un novo día. Juan Negueiro
Ai, vendo, deixa-lo passar. Ai, cara, verde, deixa chuchar. Ai, vendo, deixa-lo passar. Os gatiños, como fan os gatiños? E os outros son os peixiños. Como son os peixiños? Moi ben. Bueno, pois agora o escenario todo para vos. Buscamos a estrela. Os viviños buscaban unha estrela e cando a atoparon bailaron con ela. Ai, la, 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 alguén que decía numear o neno que xa naceu nesta noite de Nadal. Os niños buscaban unha estrela e cando a atoparon bailaron con ela. Alguén que decía numear o neno que xa naceu nesta noite de Nadal. Os veciños buscaban unha estrela e cando a atoparon bailaron con ela. Alguén que decía numear o neno que xa naceu nesta noite de Nadal. Chicos, Trouxemos para casa un regalo do niño, na luz que sempre brillan os niños e os gatinos. Os deportivas somos os mellores, por iso cantamos como reis señores. Somos os mellores, somos os máis guais, e vimos cantarles no menor e a nai. O niño está contento porque ten a panzoliña que lle traemos los nenos e as nenas de Deportivas. Os Deportivas somos os mellores, por iso cantamos como reis señores. Somos os mellores, somos os máis guais, e vimos cantarles no menor e a Os rapaces da clase de Marte foi a tocar bandeiretas. A segunda cantiga que tivemos a sorte aquí de escoitar foi interpretada pola clase de Chus e foi o canto de Nadal. A terceira foron os alumnos da clase de Anita e foi o sombreiro de palla. Todos xuntos cantaron en riba do escenario buscando unha estrela coa súa coreografía
tan pintoresca, e despois, ao final, o seu himno, non? O himno, a pansoliña himno de os do Crespo Rivas, que é moi bonito. Con esto xa chegou o seu fin, este acto tan bonito, que estamos, de verdade, super contentas de que nos invitastes a participar en él. Nada máis, a disfrutar do Nadal, que queda por diante uns días de moita alegría, coas novas xeracións, coas non tan novas. Nada máis, felices festas e bo ano para todos. Profe Fabio, que dé as gracias a Maravallada, aos maiores, a Álvaro, a Anxo e a todos os que estades aquí presentes por facernos partícipes deste acto